O Goberno da Xunta de Galiza non fixo absolutamente nada para protexer as traballadoras do SAF, nin antes nin despois do asasinato de Teresa de Jesús. O Goberno de Rueda négase a incrementar o financiamento do SAF e máis, no que vai de ano, a Xunta recortou 17 millóns de euros para financiar este servizo. Que propoñemos desde o BNG ante esta situación? Incluir entre as razóns para suspender o servizo de maneira temporal ou total calquer forma de discriminación ou de violencia contra as traballadoras do SAF. En segundo lugar, propoñemos incrementar o financiamento deste servizo no inmediato e con carácter urxente até os 17 euros hora con carácter retroactivo e ir aumentando progresivamente esta cuantía até acadar os 20 euros hora en 2027. E, por último, tamén creemos que política social debe de implicarse na mellora das condicións laborais destas traballadoras para promover a actualización do convenio que poñemos fin a esa precariedade que viven non só no salarial, sino tamén no laboral e nos seus dereitos.